Neste primeiro capítulo contamos coa presenza de Ana María Iglesias Álvarez, profesora de Lingua Galega da Universidade de Vigo. Moi boas, Ana. Boas. Vostede, como docente de primeira man, queríamos preguntarlle como califica actualmente a situación do galego no ensino? Pois para min a situación do galego no ensino é totalmente preocupante porque, precisamente é un dos grandes factores de castelanización xunto con outros, non? Como resultado, pois temos estes datos do Instituto Galego de Estatística que acaban de saír, de facerse públicos. O decreto actual, o decreto 79/2010, chamado Decreto do Plurilingüismo, non só non protexe o galego no ensino, senón que incluso vai en contra do galego. Para contextualizar un pouco, creo que hai que partir de que este decreto o que fai é darlle exactamente o mesmo tratamento ás dúas linguas oficiais en Galicia, castelán e galego, e incluso aqueles centros que incorporan tamén como vehicular a lingua estranxeira, que abrumadoramente é o inglés, tamén o inglés. E, claro, entendo que é lóxico que a tres linguas que teñen unha presenza social tan distinta, un valor tan diferente para os galegos e galegas, é lóxico que non se lles pode dar o mesmo tratamento. Entón, nese sentido, eu son moi defensora de que a escola debe exercer un papel compensatorio das desigualdades sociais, non? En todos os ámbitos, pois en concreto tamén no ámbito da lingua e neste ámbito é moi necesario. Entón, por poñer un exemplo, ou por empezar polos distintos niveis educativos, non? No ensino infantil, que ademais é unha etapa crucial porque é un período no que se acaba de desenvolver o que está en marcha o proceso de adquisición lingüística e de consolidación das linguas, non? O que establece o decreto do plurilingüismo para o ensino infantil é que os mestres e mestras teñen que utilizar maioritariamente a lingua predominante na contorna. Que ocorre? Como demostran os datos, e non só agora os de 2023, isto é algo que saben de atrás. Nas cidades grandes, a lingua maioritaria é o castelán, pero non son elas. Nas vilas grandes e cada vez máis nas medianas e incluso nas pequenas. Entón, que lingua teñen que utilizar os mestres e mestras nese período de 3 a 6 anos, cando o alumnado comeza a escolarización? O castelán. Aínda que o decreto engade que, ademais, deberá coidarse a outra lingua oficial, que neste caso sería o galego, ao final o que se aplica é o de utilizar a lingua maioritaria. Polo tanto, encontramos moitas aulas de infantil nas que se escoita moi pouco galego, máis alá do típico da celebración das efemérides, Día de Rosalía, Día das Letras, etc. Entón, os poucos nenos e nenas galegofalantes que entran nestes centros escolares, en meses incluso, xa son castelanizados. E isto hai estudos que o demostran xa. Hai algúns que manteñen polo menos o galego no ámbito familiar, pero moitos outros ni sequera acaban sendo castelanizados totalmente. E non só é que abandonen a súa lingua familiar, senón que o ter como referentes, porque neste nivel educativo os mestres e mestras son claros modelos a seguir, o ter como referentes mestres e mestras castelánfalantes, isto crea tamén unha desafección cara á lingua. Entón, temos estudos a nivel local realizados en que os nenos e nenas ao cabo de meses ata se negan a dicir palabras en galego cando lles preguntamos, non? A verdad que é triste, non? Incluso xa parte de todo é que é triste ver como un neno, unha nena tan pequena, non tan pequeno, acaba perdendo a súa lingua e incluso xerando, pois iso, certa desafección. Logo pasamos ao ensino primario e o que establece o decreto do plurilingüismo é que o 50% ten que ser nunha lingua e 50% noutra. No caso de introducir lingua estranxeira, insisto, maioritariamente inglés ou case na totalidade inglés, sería 33, 33, 33. É dicir, o mesmo tratamento a linguas
que teñen necesidades moi diferentes e que ademais para a poboación teñen valores e significados distintos. Por suposto, iso non chega para introducir o galego para os castelanfalantes e non chega nin sequera para consolidar a lingua no caso do alumnado galegofalante. Entón, son medidas que non só non protexen o galego, senón que están indo en contra da nosa lingua. En secundaria igual, e despois xa no ámbito universitario, pois en moitas facultades apenas hai docencia en galego, pero neste caso depende moito das facultades en concreto, non? Porque o decreto que establece é para o ensino non universitario. Podemos falar tamén do ensino 0-3 das escolas infantís, que aí penso que sí que se perdeu unha oportunidade maravillosa de o paralizar o proxecto que se puxera en marcha durante poucos anos e que estaba dando uns resultados estupendos e que demostra ademais que un proxecto de galeguización dese nivel educativo 0-3, que é fundamental, porque ademais cada vez máis as escolas infantís están exercendo en parte o papel das familias no que é o proceso de socialización e tamén o proceso de socialización lingüística, non? Debido, todos e todas sabemos, pois, as circunstancias de moitas familias, a que ambos proxenitores traballan, etcétera, non? Fora de casa, etcétera. Entón, neste sentido, as escolas infantís xogan un papel fundamental. E, como digo, durante varios anos sí que estivo en marcha un proxecto no que o piar era o idioma, a transmisión do galego neste nivel de 0-3 e ademais unido a un proxecto de alta calidade educativa. E, como digo, durante eses anos quedou demostrado que non había rexeitamento por parte das familias. É dicir, eu creo que a sociedade está preparada para unha maior galeguización, pero non lle ofrecemos, ou non se ofrece desde a política macro, desde a política lingüística gubernamental, pero sí a sociedade está preparada. De feito, temos estudos tamén nos que investigamos sobre actitudes lingüísticas implícitas e que demostran que as actitudes sí son receptivas. Nalgúns casos boas, noutros casos simplemente non son negativas, pero iso é suficiente para ter en conta que a sociedade sí está receptiva. Pero claro, se non lle ofreces, pois non consegues avanzar. E conforme van pasando as xeracións nas aulas que dá a clase, vai percibindo que cada vez chega rapaces que falan menos galego que en xeracións anteriores? Sí, claro. A ver, isto que demostran os datos dunha maneira representativa estatísticamente, non? Realizados polo Instituto Galego de Estatística con total fiabilidade, etcétera, realmente é algo que non nos sorprendeu, porque penso que todas as persoas que traballamos, pois iso, coa mocidade en distintos niveis educativos, é algo que observamos ano tras ano, non? Como efectivamente sí que hai esa redución do uso do galego na mocidade. Pero, vamos, eu, por exemplo, en Ourense, na cidade de Ourense, que non é das máis castelanizadas, empeza a haber grupos de clase de 3, 4, 5 anos nos que o mellor hai un par de galegofalantes. E despois xa, se me preguntas polo nivel no que eu imparto docencia en concreto, que xa o nivel universitario, nos en Ourense, na Facultade de Educación e Traballo Social, por exemplo, en comparación con Pontevedra, temos máis alumnado galegofalante, bastante máis, pero aínda así todo o profesorado comenta que observa como sí que se vai reducindo esa entrada de galegofalantes. A pesar de que nós, na nosa facultade, temos un proxecto, un plan de galeguización, hai unha porcentaxe importante de materias que se imparten en galego, etcétera, non? Pero, efectivamente, cada vez chega menos alumnado galegofalante ás aulas. O que comentaba anteriormente de que nas aulas xa para empezar nos grados máis pequenos, hai cada vez menos rapaces que falan galego. Estes rapaces
poden chegar a sentirse en inferioridade con respecto a outros que falan castelán? Sí, sí, claro, é o que che comentaba antes. Poñámonos na pel dun neno ou dunha nena de 3 anos ou de 6 anos incluso, non? No inicio de infantil, no inicio de primaria, nos primeiros pasos da súa escolarización, que fala galego na familia e incorporado a un grupo clase no que os seus iguais, os compañeiros e compañeiras, falan castelán, pero non só os seus iguais, o que che comentaba antes, a súa figura de referencia, que neste caso é o mestre ou a mestra. Entón, provoca que se sintan diferentes. Sobre todo en determinadas idades, fálase moito de que na adolescencia o que queremos é ser iguais aos demais, pero isto detéctase xa desde idades máis baixas, non? Un neno ou unha nena o que quere é incluírse no grupo. E realmente eles sí que se senten diferentes. E por iso abandonan tan rapidamente a lingua. Porque ademais estamos nunhas idades en que o individuo é moi permeable, non? Teñen esa capacidade de adaptación tan grande. Entón, o que estamos conseguindo é iso. E o que habería que buscar é todo o contrario, empoderar os galegofalantes, non? Agora esta palabra que está de moda, non? Do empoderamento, pois eu penso que é moi importante. Pero claro, o primeiro tería que ser que a figura de referencia falase galego. Entón, son totalmente necesarios agora mesmo en Galicia o que se coñece técnicamente como programas de inmersión lingüística, non? Nestes contextos xa tan castelanizados que se escolarice os nenos e nenas en galego principalmente, porque eles están en condicións de recibir esa outra lingua. O castelán xa o van ter, porque o reciben por todas as demais vías. En cambio, o galego non. Se o galego non llo transmitimos nas escolas, hai nenos e nenas que chegan a primeiro de primaria e prácticamente nunca escoitaron falar galego. Imaxinémonos un neno ou unha nena que vive en Vigo. Onde o escoita? Posiblemente na súa casa non se poña a TVG, xa non temos esa xeración Xabarín, non? Que foi tamén tan importante. Entón, non teñen opcións, é que non lles estamos dando opcións de aprender galego. Eso os castelánfalantes. E entón, os poucos galegofalantes que entran, non lles queda máis remedio casi que adaptarse. Xa che digo, algúns manteñen o galego exclusivamente reducido ao ámbito familiar, pero outros nin sequera iso. E os pais e as nais coméntanos con tristeza e frustración que o seu obxectivo de educar os seus fillos e fillas en galego que non ten éxito, que non conseguen que os seus fillos e fillas falen galego, non? A forza de todos os demais axentes de socialización é tan grande que a transmisión únicamente por parte da familia non é suficiente. Entón, por iso digo que nese sentido é moi importante ofrecer eses contextos galeguizadores aos nenos e nenas e canto máis pequenos mellor. Por iso che falaba antes tamén dese período 0-3 das escolas infantís, nos que ademais temos xa unha experiencia de que se levou a cabo con moito éxito. Pero claro, ao final paralizouse ese proxecto e estas son as consecuencias. E xa mencionaba antes brevemente o do Xabarín Club e os referentes que son para os rapaces, como son o profesorado. Neste sentido, en canto a debuxos animados, tamén faltan referentes no audiovisual que actualmente os rapaces están moito na rede, en internet. Faltan referentes como foi no seu día o Xabarín Club. Claro, claro. Eu aínda ata hai pouco tiven alumnado que eles mesmos presentábanse como que pertencían á xeración Xabarín, non? É certo que a sociedade cambiou nese sentido, non? Antes o mellor tiñamos 3 canles, logo comenzaron as privadas, pois o mellor eran 5 ou 6. Claro, agora a oferta audiovisual é enorme. Entón, temos máis obstáculos, digamos, non? Ou máis, non obstáculos, máis competencia para o galego. Por iso aínda é máis necesario ca nunca adoptar medidas que protexan a lingua
e medidas que dinamicen e que fomenten o galego. Entón, que ocorre co tema do Xabarín? Antes había unha programación Xabarín todas as tardes, vinculada ademais esta animación, non? Estes programas de animación vinculados a cancións e a unha música, era un proxecto integral, non era simplemente que botasen uns determinados debuxos animados en galego, non? E isto implicou a moita poboación, non, nestes anos. Pero hoxe en día xa non temos iso. Non se oferta esta programación audiovisual nas franxas de maior audiencia. E ademais non só iso, senón que os debuxos máis de moda, digamos así, para a infancia, non son os que se emiten en galego. Entón, claro, ao final, o que queren ver os nenos e nenas é o que está de moda. Competir con Clan, con Disney, con Boing, con estas canles temáticas, non, infantís, é moi complicado, pero necesitaríamos claramente unha canle de televisión en galego destinada á infancia e á xuventude. Quero dicir que claro que o contexto é difícil, non? Pero sí que se poden facer moitas cousas, moitos cambios para mudar o rumbo, non? Retomando o lema da concentración, da manifestación do domingo pasado, non? Sí que se pode cambiar, sí que se poden facer cousas, porque o que tamén me parece moi negativo é caer no discurso da resignación ou do conformismo, non? O galego perde falantes, non hai outra opción. É unha lingua minorizada e ten que perder falantes. Isto non é así. Quero dicir, temos moitas situacións de linguas minorizadas no mundo en que gañaron falantes. E sen ir máis lonxe temos o caso do éuscaro, mesmo aquí en España, non? Quero dicir, sí que se poden facer cousas. Agora, hai que cambiar totalmente a liña e a tendencia da política lingüística que se aplicou ata agora, que foi un fracaso como demostran os datos. Entón, a nivel educativo, a nivel audiovisual, por suposto, a nivel educativo tampouco podemos esquecer o tema de todas as actividades extraescolares. Ollo, non? Porque aínda que eu tamén pola miña propia profesión poño moito a énfase no ensino, tampouco podemos deixar toda a responsabilidade da galeguización no ensino. O ensino é imprescindible. O papel das familias é imprescindible. O papel do audiovisual tamén. O papel das redes, da veciñanza tamén. Estamos nunha situación, en un contexto xa tan alarmante que non chega cun axente para transmitir o galego ás novas xeracións, senón que todos os axentes temos que remar na mesma dirección. Entón, nese sentido, é fundamental esta confluencia, non, de todos os axentes nesa liña. Considera que hai falta de vontade por parte dos organismos públicos para modificar o rumbo desta situación? Por suposto, era o que che comentaba antes, o feito de aprobar un decreto, e volvo a poñer o exemplo do ámbito educativo, porque é que é moi visual, é moi claro, moi ilustrativo da política lingüística que se está facendo desde arriba, non? Desde as institucións e desde a Xunta de Galicia e a consellería correspondente. Un decreto que vai en contra do establecido no plan xeral, un decreto que lle dá ao galego o mesmo tratamento que o castelán e, polo tanto, non recoñece que o galego necesita ese pulo, non? Ese fomento, esa protección, está indo en contra do galego. E que as políticas lingüísticas que se levaron a cabo nas últimas décadas non só non fomentan o galego, senón que parecen políticas lingüísticas que van en contra do galego. Se agora a Xunta, ante os resultados tan negativos do Instituto Galego de Estatística, non cambia radicalmente, diría incluso, estas medidas de política lingüística que se demostrou que non están favorecendo o galego, senón o contrario, pois xa queda totalmente evidenciado que a postura non é a favor do galego.
a verdade é que o vexo clarísimo e claro, que ocorre? Que no nivel micro, non? Desde abaixo, incluso no nivel meso, non? Desde o ámbito educativo, por exemplo, sentes moita impotencia, porque ao final é moi importante contar con ese apoio da política lingüística macro, non? Da política lingüística desde o goberno, porque ao final son eles os que teñen os recursos humanos e económicos para aplicar medidas realmente decisivas e que aposten de verdade pola normalización da nosa lingua. Entón, nos outros niveis podemos facer cousas, pero claro, cunha capacidade de extensión moi reducida ao final, se non contas con ese apoio a nivel macro. Entón, aínda por riba creo que se crea na sociedade un sentimento de impotencia que tampouco é positivo. E non só a nivel de acción, diría, que se ve claramente que a política lingüística que se exerce, que se leva practicado por parte do goberno, non aposta polo galego. Non só a nivel de accións, que por suposto, senón a nivel discursivo. O discurso que se transmite á sociedade e que ao final acaba calando na sociedade, porque tamén o nivel macro ten a súa disposición medios de difusión, non? Que chegan a toda a colectividade. Entón, tamén quería insistir que nese discurso podemos observar ese non fomento da lingua galega, non? Desde o momento en que non se recoñece que das dúas linguas oficiais, o castelán e o galego, unha está nunha situación máis débil e que, polo tanto, hai que protexer o galego, e outra está nunha situación moito mellor a nivel de cantidade, moito máis presente en calquera ámbito que imaginemos, e tamén de prestixio, por suposto, se non se recoñece que hai esa situación desigual, seu punto de partida é totalmente equivocado. O primeiro é recoñecer que sí hai un problema. Ata agora non o querían recoñecer. E hai discursos nos medios nos que se pode seguir totalmente iso. Agora non queda máis remedio que recoñecelo, porque os datos do Instituto Galego de Estatística falaron alto e claro. Entón, agora, unha vez que se recoñece o problema, o primeiro que hai que recoñecer é que o que se fixo ata agora foi equivocado, porque senón non estaríamos neste punto. E o seguinte é cambiar o que se estaba facendo ata agora. Se non se cambia nada, pois non se vai conseguir reverter o proceso. Eu vexo estes 3 pasos moi claros, non? E incluso agora, aínda que parece que non queda máis remedio, que sí que desde a política lingüística da Xunta recoñecen que hai un problema, porque é absurdo negalo, non? Os datos son clarísimos, incluso, na miña opinión, non se está poñendo o foco nas verdadeiras causas dese problema, non? Porque, bueno, xa teño que dicilo, pareceme unha vergonza, e de verdade, é que case sentir vergonza allea, é unha vergonza de que estean elaborando ese discurso no que se pretende presentar como un dos principais factores da desgaleguización a poboación migrante. É que me parece indignante, non? Pretender buscar unha causa que é totalmente unha falacia, incluso cos datos na man, non? Porque o que aumentou a porcentaxe de poboación migrante, a porcentaxe que aumentou, non é tan grande, é certo que aumentou nestas últimas décadas, pero ese aumento non é tan grande como o aumento da castelanización. E incluso diría máis, os datos o que poñen de manifesto é que a castelanización é sobre todo importante e máis grave na poboación infantil e na mocidade. E a poboación migrante onde máis aumenta non é nesas franxas etarias, nas franxas etarias xa da idade adulta. Mires por onde o mires, esta cuestión de situar no foco os migrantes non ten ningún sentido,
porque ademais se comparamos as cifras, a poboación migrante de hai 10 anos galeguizábase moito máis que a poboación migrante nestes últimos 5 anos. Entón, o que hai que facer é incluíla tamén, non? Non botarlles as culpas. Sí. E agora que xa está demostrado, pois, que este decreto de plurilingüismo, pois, que non funcionou nestes anos, que medidas considera que se deberían aplicar para Sí, sí, cambialo? é que é tan fácil, está no plan xeral. É que aínda por riba iso, non temos que inventar nada. O plan xeral elaborouse durante meses, porque eu mesma participei na elaboración do sector número 2 de familia, escola e mocidade, non? Elaborámolo durante meses, foi aprobado por todo o Parlamento de Galicia por unanimidade, e baixo o goberno do Partido Popular, insisto, e as medidas están aí. O que hai que facer agora é deseñar un plan de implementación desas medidas desde o punto de vista cronolóxico e desde o punto de vista económico, claro, non? Ver que orzamentos se necesitan para levar a cabo esas medidas. Entón, tal como se recolle no plan xeral e como recollía tamén o decreto o decreto que se derrogou para aprobar este mal denominado do plurilingüismo, necesitamos aumentar a presenza do galego no ensino infantil, é dicir, que desde logo nos contextos galegofalantes no ensino infantil se utilice o galego, porque temos que consolidar a lingua dos nenos e nenas galegofalantes, incluso nos contornos onde o galego é maioría, e nos contornos de maioría castelán, o que temos é, como mínimo, na metade do ensino infantil, utilizar o galego. Que sería unha inmersión parcial e, desde logo, recuperar os programas de inmersión total, é dicir, escolarizar plenamente en galego os nenos e nenas castelán falantes, tal como establece o plan xeral, en principio sería de forma voluntaria, tanto a petición das familias como a petición dos profesionais, dos mestres e mestras. Así era como se estaba levando a cabo neses anos en que sí que se aplicou o plan xeral a través do decreto anterior a este 124/2007. Entón, xa digo, de forma voluntaria, e había máis solicitudes do que se podía levar a cabo. Había máis familias que solicitaban incorporarse a estes programas de inmersión do que se podía asumir. E había familias que quedaban en lista de espera. Nos poucos centros que chegaron a ofrecer estes programas de inmersión total de forma experimental. Por que se paralizou todo iso? Cando non había rexeitamento. É que non ten explicación. Por que paralizaron iso? Non se entende. Mais que por un afán de non protexer e non fomentar a lingua galega. Entón, iso en infantil. E despois, en primaria e secundaria, como mínimo, o 50% en galego, pero non como máximo. Ese é o matiz que realmente é superimportante, a gran diferenza entre un decreto e outro, entre o que establece o plan xeral e o decreto do plurilingüismo. O decreto do plurilingüismo é a primeira vez que lle pon un tope ao galego, non? O plan xeral o que establece é como mínimo o 50%, e despois cada centro ten que ir adaptando o resto, ese 50% restante, ás súas necesidades. Entón, un centro situado en Vigo, un centro escolar situado en Vigo, ten que impartir todas as materias en galego, porque o seu alumnado necesita moita entrada de galego. Vale? O mellor, un centro situado nunha contorna galegofalante, nos primeiros chanzos educativos tamén sería recomendable, segundo os estudos para conseguir un bilingüismo aditivo, tamén sería recomendable todo en galego. E logo, quizáis, a medida que se avanza nos cursos, podería ir introducíndose o castelán. Pero, insisto,
Como o castelán só reciben en Galicia por todas as vías, é o galego o que tes que introducir por aqueles axentes sobre os que a política lingüística macro pode incidir máis directamente. A política lingüística non pode incidir directamente nas familias, pero sí pode incidir directamente na escola. E o incidir na escola vai incidir indirectamente tamén nas familias, porque hai ese diálogo, esa comunicación. E o castelán sempre o van ter. Quen son hoxe en Galicia os nenos e nenas bilingües? Os galegofalantes. Non se atopa hoxe en Galicia un neno ou nena galegofalante que non saiba falar castelán. Eles son os bilingües realmente. En cambio, nenos e nenas castelanfalantes non saben falar galego, descoñecen o vocabulario básico. Cando realizábamos estas investigacións das que che falaba ao principio, pedíamoslle, por exemplo, que nos identificasen unha cor, non sei, amarelo, non? En galego, ou un animal, un can. E a veces cando lle pedíamos aos nenos e nenas de infantil que nolo dixesen en galego, dicíannolo en inglés. Claro, eles aínda non identifican ben o nome de cada lingua, non? Pero entendían, claro, que lles pedíamos unha lingua distinta ao castelán e algúns contestábanos en inglés en lugar de en galego. Quero dicir, ata ese punto hai un distanciamento de moita da nosa infancia da lingua galega. E creo que é moi importante transmitir este argumento tamén para as familias, non? Se queremos que os nosos fillos e fillas sexan bilingües activos, debemos tamén transmitir o galego no ámbito familiar. E, por suposto, volvo a insistir no de antes, con que aínda que as familias transmitan o galego, non é suficiente. Se as familias transmiten o galego e logo eses nenos e nenas chegan a unha escola castelanfalante, o papel das familias queda anulado. Entón, é importante o papel das familias, por suposto, pero ten que ir da man, o que dicía antes, do resto de axentes. E, desde logo, da escola, porque é onde os nenos e nenas pasan máis tempo. E isto acompañado das actividades extraescolares, porque é importante, ademais, que os nenos e nenas asocien a lingua aos ámbitos que para eles elas teñen máis connotacións positivas, de acordo? Entón, é moi importante que os mestres e mestras sexan referentes da lingua galega, pero tamén esos outros ámbitos que a infancia e a mocidade asocian máis co lecer, non? Outro día nunha entrevista a un rapaz galegofalante en Marín, que vivía nun contorno totalmente castelanfalante, claro, dicíanme el e a súa nai, é que practicou baloncesto. En baloncesto nunca se escoitou galego. Entón, claro, todo iso está xogando en contra. E para esas persoas que falan galego en contornos moi castelanizados, ao final, o feito de falar galego convértese nun exercicio de resistencia e de constante reivindicación e necesidade de autoafirmación. Entón, tamén é como casi que lles estamos pedindo un esforzo moi grande e non nos estamos apoiando. Non nos estamos apoiando ningún argumentario que reforce ese posicionamento no que se instalan e que deciden por concienciación e por vontade, non? Nin a nivel discursivo, lles ofrecemos un argumentario que apoie as decisións que toman en favor do galego e logo nin a nivel de acción, digamos, pois en ningún, reforzando a presenza do galego nos ámbitos, insisto, nos que a política lingüística macro, é dicir, o goberno e a Xunta, si ten capacidade de incidir directamente. Bueno, pois agora xa tras abordar estos moi diversos temas do galego no ensino, xa chegamos ao remate deste episodio. Moitas grazas, Ana, por acompañarnos hoxe. Moitas grazas a vos por invitarme e, bueno, por suposto, como digo sempre a todos os medios tamén, por dar voz, non, e por exercer tamén de altofalantes para as persoas que si apostamos polo galego e si cremos, ademais, que a situación pode cambiar, o que hai que facer é poñer os medios para que cambie, non? Pero quería acabar con esta idea, non, de que non temos que resignarnos, que sí que é posible ese cambio e que sí que é posible mudar o rumbo, non,
como ese lema que se utilizou por Queremos Galego, e que co que coincido totalmente, hai que poñer os medios. E tamén como cidadáns e cidadás creo que temos que reivindicarlle ao noso goberno e temos que exixirlle que poña eses medios, que cambie o que estaba facendo ata agora, que se demostrou que era totalmente insuficiente e incluso contrario á potenciación e o fomento da nosa lingua. Moitas grazas. Pois sí, aquí quedan estas reflexións e moitas grazas a vostedes tamén por escoitarnos e vernos nun capítulo máis de Longa Lingua. Vémonos no seguinte episodio.